Buenaventura é mestre, doutor en Historia, profesor xubilado de ensino secundario e tamén da UNED de Pontevedra, un gran conferenciante, articulista, ten máis de 140 traballos publicados, máis de 12 libros, sobre temas sobre todo de arqueoloxía e antropoloxía cultural, non? A súa investigación, as súas líneas de investigación centranse na arte rupestre, na tradición oral, e especialmente nos mitos e nas lendas e na religiosidade popular. Bueno, como digo, é autor de moitos libros, entre eles destaco A Sociedade Campesina na Mitoloxía Popular Galega, un libro que é xa un referente, un clásico, Mouras, Serpientes, Tesoros e outros encantos, Mitología Popular Gallega, ou, por exemplo, A Tradición Oral en Pollo, Claves Interpretativas, e tamén moitos traballos de arte rupestres, moitos deles con Antonio Larreña, como arqueólogo. E o último libro dele é unha maravilla, que é A Pedra do Cervo, que está aí, e está dedicado ou pensado para os nenos, para transmitir o amor ao noso patrimonio, arte rupestre, aos nenos a través dun conto que conta a historia dun dos petrólicos máis importantes de Galicia, que é A Pedra do Cervo en Ponte Caldelas. Damos xa paso a Buenaventura. Ben, boas tardes a todos. Dicía Filipe II que non se podía loitar contra os elementos cando pasoulle o da Armada Invencible, verdad? Hasta hoxe as xornadas iban de maravilla, Hoxe pasou isto, non se pode loitar contra os elementos e moito menos contra as moscas cojoneras, que eso non decía nada Filipe II, pero digo, bueno, está visto que a cultura sigue sendo a irmán pobre de todas as cousas, que houbera un acontecemento político, houbera aí ruido, mandarían os antidisturbios e acabaría todo enseguida. Ben, dito isto, vámonos a adaptar as circunstancias e vamos a empezar. Vou falar de petróglifos, canteiros e buscadores de tesouros. O primeiro que hai que entender, para situarnos correctamente, é que ao redor das pedras con debuxos, das pedras con gravados dos petróglifos, hai todo un universo mítico, unha cosmovisión que non só se dá en Galicia, sino que é fundamentalmente atlántica. Tedes que entender que os gravados rupestres, sobre todo os xeométricos, as combinacións circulares, abarcan un arco que vai dende Noruega ata Portugal. E despois hai extensións en outros sitios de Europa, tamén Centro Europa, Balcamónica en Italia, etc. Pois ben, polo menos na zona atlántica, este conxunto de mitos, de lendas, de crenzas, é común. Está vencellado a unhas figuras que tamén son semellantes. Ben, que se conta esta cosmovisión sobre as pedras dos petróglifos? En Galiza, decía Ramón Sobrino Buigas, que o nome popular máis estendido para estas pedras eran pedras dos mouros. Eran debuxo dos mouros. Os mouros é unha creación fantástica do pobo galego, son pagáns, son xentís, non son cristiáns, e teñen unha serie de connotacións que están moi ben definidas en moitos libros. Donde hai mouros, hai tesouros, hai encantos, unha serie de cousas que está vencellado a ese mundo de la mourería. Na miña tese doctoral estudiei o folclore dos xacementos prehistóricos de Galicia, mámoas, cito monos megalíticos, petróglifos e castros. Pois ben, non moitos petróglifos teñen folclore, un folclore moi rico, moitos non teñen nada. Por exemplo, os de Campo Lameiro máis senlleiros prácticamente non din nada. De os de Mogor, un par de talliños e tal, os de Pollo tampouco. De toda esta parte de Fentáns en Cotobade, que estudiou aquel home extraordinario que foi o practicante de Campo Lameiro, Antonio Álvarez Núñez, de imborrable recordo, que está aí esquecido e tiña que ter un monumento máis grande que Napoleón, porque o que fixo este home
descubriu 300 petrolíferos en Campo Lameiro. Sin 20 anos, al salir do traballo, domingos, sábados, vacacións, percorrendo todos os montes, ata a facer ese corpus que publicou en ten unha tesina que non está agardada, manuscrita, o sea, mecanografiada na Universidade de Santiago, non está ni siquiera publicada. En Campo Lameiro non ten un monumento, ni siquiera o Parque Arqueolóxico ten unha sala específica dedicada a él. Ben, pois este home en Fentáns estudiou as pedras quizá máis importantes, das máis importantes que temos en Galicia. Só unha, a Laxe das Ferraduras, ten de folclore nada máis que esta breve referencia. Din que nesta pedra se agacha, se esconde un tesouro, nada máis. Ben, do folclore que eu estudiei na tesi doutoral sobre os gravados rupestres, concretamente 36 estacións rupestres, se falaba de que eran os gravados, os debuxos, de que eran sinal da garda dun tesouro en 14 casos. En 3 tiñan relación coa aparición dunha galiña con pitos de ouro, ese mitoloxema galego tan típico, donde a propia galiña que sae o día de San Xoán é un sinal de tesouro, ou ela mesma é o tesouro, e está en relación estreita coa moura. Ben, en 4 casos sobre esas pedras aparecía unha moura. En 3 casos se falaba de asistencia de encantos, en 2 de que os gravados eran un altar dos mouros. Sempre o mundo da mitoloxía se relaciona moito co cristianismo, donde tamén se dice que os mouros dicían misa nesas pedras. Ben, que papel fan os encantos nas pedras con gravados? Pois o máis normal, sendo esa pedra con gravados, con petrólifos, a súa morada, é resistirse á súa destrucción. Cando os canteiros ou alguén vai ali coas ferramentas e quere destruir a pedra, os encantos fan forza e evitan a destrucción desas pedras. Vamos a citar 3 casos paradigmáticos. O primeiro é unha pedra que se chama Pedra do Encanto, que está na parroquia de Villestro, no concello de Santiago de Compostela, e o relato foi recollido polo colectivo Arrula, que é un colectivo moi activo na zona de Santiago que está facendo un labor moi interesante. Contaba a xente desa pedra que foron ali, como sempre, os canteiros para rachala, para rompela, para evitar a pedra, pero que non había maneira, porque cando tentaba meter os punteiros ou as barrenas, rebotaban. E decían a xente, o canteiro, porque era porque o encanto facía forza para fora. Como facía forza para fora, non había maneira de hincar ali as barrenas, ni os punteiros, nada de nada. Por lo tanto, foi imposible destruíla. A Rafa Quintía, que sabedes que de Salcedo ten estudiado toda esta parroquia en varias obras, a última que publicou foi sobre o Monte das Croas, recolle datos de tradición oral sobre 2 pedras, unha pedra do fundamento, donde se di tamén que se aparecían mouras, e, según recolleu moi ben Rafa, dicían que os carros, cando iban ao monte a buscar torxo, al pasar por riba desa pedra se notaba un rebumbio, un estrondo terrible, como que os encantos que estaban debaixo protestaban, non? E que máis, era tan dura, que ni siquiera deixaba marca das rodelas do carro. Cando vides coas aldeas polos montes, estuveron pasando os carros de país durante centos de anos, deixan unhas rodelas na pedra, no duro grito tremendo, unhas marcas tremendas. Bueno, é que tentaron destruíla con barrenos e tal e cual, pero que nada, que ainda quedan ali as marcas dos barrenos, foi imposible porque o encanto facía que eso non se pudera levar a cabo. Outra pedra de Salcedo é a Peneda do Mato das Cruces, que habería que excavar un día para ver a acción dos canteiros con todo detalle. Pois tamén contaban que foron ali a sacar a pedra, que lle dera o dono a un veciño, un canteiro, para aproveitarla, entón a pedra se regalaba porque había moita, e que al ir ali con os martillóns, con os punteiros, coas barrenas, non había maneira porque rompían, quebraban, aquelas pedras eran totalmente inaccesibles. Mirades aquí o labor destes encantos que están nos petrólicos.
Ora, non só isto se dá esta asistencia aos encantos que se resisten con unhas e con dentes a que destrúan a súa morada, senón que hai pouco colgou un Paulo Troitiño Iglesias, que da zona do Morrazo, que coñece moi esta zona e moi activo neste tipo de cousas, falaba sobre o castelo de Barbudo, que está en Marín, dun canteiro que contaba: dunha vez fun romper pedra ese monte, pero tuven que deixalo, pois se oían unhos ruidos tremendos que poñen medo. Ben, é que, falando ahora enlazando co que contou Félix, isto é un adianto, un libro que vai sair no primeiro trimestre do ano que ven. Se fala moitísimo dos tesouros, dende época do padre Feijóo e máis atrás, de como eran os sinais de tesouros, que procedementos había para desencantalos, non? E había casos que había que sair por pés porque había encantos verdadeiramente asilvestrados e moi puñeteiros. O sea, que había que ter cuidado con cura, cousas sagradas, etc. etc. Ben, se nos centramos ahora no tema canteiros e buscador de tesouros, é dicir, a acción do home sobre as pezas con gravados, a parte dos canteiros, que é a acción máis importante, está despois a dos buscadores de tesouros. Sin deixar unha cousa tan esencial que está moi pouco estudiado, temos os 2 ou 3 indicios, que son a destrucción destas pedras por crenzas esotéricas. Digamos, pedras, os debuxos que lle daban mal llullo a unha xente que foron ali a destruir un. Pero isto é moi difícil documentalo, temos 2 ou 3 casos nada máis. Acción dos canteiros. Xa no ano 1935, Ramón Sobrino Buigas, no seu excelente e imprescindible Corpus Petroliforum Galiciae, dicía que a destrucción de moitos petróglifos fora obra do traballo inocente dos canteiros. Pon a palabra inocente, estes señores tiñen que ganarse a vida, había que sacar a pedra. E dá outra razón, que é da acción da Iglesia, que en certos concilios antigos falaban tamén da necesidade de destruir esas pedras. Os canteiros podemos ora documentarnos das pedras que con algún cura hai 500, 600 ou 1000 anos foron ali a destruílas. Eso non deixa pegada, é moi difícil sabelo. El fala deso, das prescripcións, disposición de algúns concilios que citaba como pedras dos pagáns, dos xentís, ir ali e destruílas. Vamos a ver. Ata ahora, prácticamente, hasta nada, se consideraba que os canteiros fixeran unha verdadeira desfeita. Que o que tiñamos, conservamos, hoxe temos catalogados en Galicia unas 1500 pedras con petróglifos. Hai 10 anos se coñecían 500, agora 1500, e se siguen descubrindo máis. Pois ben, se pensaba que o que existe é a mínima parte, a punta dun iceberg, de unha destrucción masiva por obra dos canteiros, porque fora unha acción indiscriminada. Chegaban, se cargaban as pedras e punto. Eso era o que se pensaba. Ora sabemos que non foi así, non foi así. E por que se tardou tanto tempo en non darse de conta dunha cousa tan evidente cando vas ali te fixan as pedras e se veas pegado aos canteiros? Porque os petróglifos, ata nada hasta ahora, foi unha parte cultural, un patrimonio que foi estudiado por prehistoriadores e arqueólogos. Dende Murguía ata agora. É un prehistoriador arqueólogo que lle interesa. Iban ali as figuras gravadas. As figuras gravadas iban ali directamente, figuras gravadas, un círculo concéntrico, aquí unha serpe, unha escena de equitación, unhas armas, etc. Se centraban totalmente en eso, e despois nos estudios, pois era estudiar a sociedade que fixe os petróglifos. Se falamos dos petróglifos prehistóricos, os hai medievais, os hai recentes, daquelas comunidades que hai 4000 anos, máis ou menos, habían feito os petroglifos e se intentaba saber o máis posible esas comunidades, se había algún poblado, lavapés, fixón, tal, que se podían relacionar lóxicamente con esas mostras de arte e saber a cultura destas xentes. Aí se cortaba, había unha cesura e nada máis. Pero esa historia é incompleta. É un discurso
que está sin finalizar. Porque, xa se nos poñemos no século I despois de Cristo, ou xa na época castrexa, prácticamente, a pesar das teorías de Santos Esteve, de que, bueno, unha parte que di que hai petróglifos da Edade do Ferro, que pode habelos, a partir do período castrexo, ese tipo de crenzas sobre a efectividade, o discurso do petróleo está morto, está esquecido. Xa veñen outras xentes e os petróglifos non lle din nada. E se cortaba todo o punto. Despois, hasta ahora, pasaron 2000 anos. E non dicían nada máis. Pero ahora sabemos que aquelas pedras non deixaron indiferente a moita xente. Que despois de perdido o discurso, os significados dos que o fixeron, pois ali había aldeas cerca, xente que iba cos rabaños, pastores, agricultores, aldeas veciñas, que miraron esas pedras. E, sobre todo, os que actuaron sobre elas foron os canteiros. E despois falaremos do buscador de tesouros. Esta xente elaborou un discurso sobre esas pedras. Un discurso. Tentaban, como fai sempre o pobo, darlle unha interpretación. O pobo, cando ve mostras prehistóricas e non ten conocimiento académico-científico, ten que inxerir esas pedras no seu discurso. No seu discurso, que é unha cosmisión popular, que é un discurso como o teorema de Pitágoras, matemático, con unha lógica impecable, se o sabes entender. Hai que ir aos recursos simbólicos, á cultura desa xente, unha cosa, e ves que aí encaixa perfectamente ese discurso. Por ben, non foi os canteiros chegar ali, cargarse as pedras e máis todas tal, e que agora queda o 10%, non. Os canteiros, diante das pedras con gravados, actuaron de xeito moi diverso. Hubo casos que chegaron ali, había unha pedra con gravados, se era de gran fino, se era pedra fina, que a que empleaban para facer perpiaños, porque para facer un balado para o peche dunha chousa, dunha tomada, tantas que o explicaste tamén no libro do Monte das Croas, como se chamaban distintas parcelas do monte, como se tal, teño unha serie de nomes, pois todo se acoutaba con pedra, porque as toxeiras valían máis, hoxe vemos todo arborado e tal, antes o que valía o toxo. Se ides ao arquivo fotográfico do Museo de Pontevedra e mirabes as aldeas todas do entorno de Pontevedra hai 100 anos, estaban todas peladas, a toxo, a mato, porque o toxo valía moito para facer o estrume e a cama do gando, era fundamental. Pois ben, nalgúns casos, evidentemente, os canteiros chegaron ali e tal, pois se cargaron as pedras con petróglifos. Pero noutros casos, que cada vez estamos a averiguar que son máis, e non só en Galicia, como veremos despois, a ver se somos capaz de verlo, senón en toda a zona atlántica que comparte esa cosmovisión, ese conxunto de mitos sobre os gravados, pois colleron e deixaron a pedra intacta. Ou, polo menos, aproveitaron a pedra na periferia, pero no sitio que había os gravados máis sobranceiros, a respetaron totalmente. E quizá por eso, hoxe, podemos disfrutar de petróglifos tan impresionantes como os de Tourón, como os de Porto de Son, como os de Cotobade, que son os mellores de todos, como os de Campolameiro, etc., porque se deixaron aí. Que razón tiña un canteiro para non destruir as pedras con gravados se a pedra era boa? Era boa. En moitos casos, cando vas a un sitio de monte, te das de conta de que os gravados máis sobranceiros, cando se quere, sobre todo, facer unha escena, ou, por exemplo, unha panoplia con armas, ou unha escena de caza moi impactante, que no medio de unha serie de penedos buscan a peneda máis sobranceira e mellor. Se unha escena para que queren que se vexa, por exemplo, con armas, unha escena de caza, unha pedra inclinada. En cambio, cando é unha cousa que ten outra razón, por exemplo, que debe ser máis mistérica e que os que fixeron os petróglifos daban outro significado, pode aparecer unha combinación circular pequeniña en un pequeno penedo a ras do chan que prácticamente nin se ve. Que non todos están feitos para ver facilmente. Hai algúns que é moi difícil velos, están prácticamente ocultos, os que teñen sobre todo combinacións circulares. Ben, que razóns? Pois se nos ocorre, a última oportunidade de falar con algún canteiro cando vesen estes chollos foron os anos 50 do século pasado. Ata aí había canteiros todavía que observaban esta tradición e puderon saber por que en un momento determinado se atoparon cunha pedra con gravados porque non a destruíron. Ora xa non desapareceron e podemos especular. Os canteiros vivían nas aldeas,
e participaban das crenzas, da cosmovisión de toda a xente do povo. Participaban. Era un gremio moi respetado. O gremio de canteiros era forte, respetado. Hai unha tradición oral fortísima. Ainda teñan unha maneira particular de falar, o verbo asasinas, unha maneira secreta de falar entre eles que a xente non se enterara, o famoso verbo asasinas. Entón, eles tamén creían que nesas pedras había tesouros, e había mouros, e había encantos, que eran pedras con llullo, con un mana especial. Entón, xa non unhas pedras calquera. E despois, outra cousa que temos constatado en todos os sitios é que era que a autoría, ás veces, atribuían a seus antepasados máis próximos, non lonxanos, avós, bisavós, etc. Isto pude constatar non só en Galiza, en Parada, en aldea que estuve en Ponte Caldelas, en varios sitios, facendo traballo de campo, senón que cando nos anos 90 me acheguei ao Museo Arqueolóxico de Salamanca, que entón me parece que o levaba este prehistoriador Manuel Santonja, me falou do recente descubrimento dos gravados paleolíticos de Xiega Verde. Xiega Verde está na beira dun río en Ciudad Rodrigo, cerca do complexo, forma parte dun complexo a distancia, de Fozcoa, do conxunto de gravados paleolíticos ao aire libre máis importante de Europa. Son gravados paleolíticos ao aire libre, non en cuevas. Os que estamos falando os nós son gravados xa do calcolítico, a transición do comenzo á idade dos metales. Os nosos son máis modernos, estos son paleolíticos. Pois, contábamos en Santonja que ao chegar ali, pois veo unhas pedras, había uns cabalos gravados. Sabedes que se grababa bisontes, cabalos, animales estos da época do período glacial, frío. E que había un pastor por ali e que lle dixo, bueno, usted que me conta isto que lle parece estas figuriñas por aquí? Nada, isto facían meu pai e meus avós que viñan aquí cogando, se aburrían, e como algo de cantería sabían, gravaban. Esta idea de que os petrólifos foron feitos por seus avós e bisavós hai 100 anos está moi viva. Cando nós estábamos estudiando a laxe de Irena, en Parada, un petrólifo que dá o grupo de investigación que temos en Ponte Caldelas, eu di unha charla e expliquei que eran moi importantes, porque tiñan 4.000 anos e tal, que había que cuidalo, non pasar os carros por ali, etcétera, etcétera. Pois unha señora comentou, creo usted, señor Ventura, que se equivoca. Eses gravados non son tan antigos. Fixeron meu pai e outros que iban ao monte cogando, se aburrían, e como sabían de cantería, sacaban ali maceta e punteiro e facían esas cousas. Pois eso tamén. Por lo tanto, é outra razón para respetalos. E despois, por que imos descartar que un canteiro, diante dunha obra de arte como pode ser a laxe das ferraduras, ou do cote de sombriñas, ou de laxe das rodas en muros, tendo tantas pedras, sendo na súa cosmovisión eses gravados foran dos mouros ou dos seus avós, obra de canteiros tamén, por esa especie de empatía ou de ilusión, isto non o rompo porque é bonito, unha obra de arte non vou rachar colle outra pedra e tal. Por que imos descartar a existencia, o gusto estético, o disfruta de beleza por parte dos canteiros, de non destruir certas pedras que teñen verdadeiras obras de arte? Esos son os argumentos que podemos nós especular, porque non hai canteiros que podamos ahora preguntar e iso é feito. Nosa idea de que os canteiros habían actuado dun xeito moi particular, que hasta ahora non había nada escrito, comezou unha excavación que se fixo dun petrólifo que está en Ponte Caldelas, na parroquia de Cuñas, que se chama a Pedra do Cervo, que foi excavado no ano 2012. Cando se excavou aquela pedra se descubriu unha cousa espectacular. O traballo dos canteiros todo ao redor desa pedra con un cervo enorme dun metro e pico, dos terceros máis grandes de Galicia, e como aquel cervo, ao final, estuveron a piques de cargárselo, veremos despois xa se o vemos, e ao final o indultaron, non o tocar. A mí, cando vi aquelo, chamoume moito a atención. Que unha pedra, a mellor pedra que ten o cervo, se leva a pedra por aquí, por alá, e isto non o tocan. É sintomático. Digo, pois, voume ir a Tourón. Reviso todas as estaciones de Tourón, as 5 grandes estacións de Tourón, é o mismo. Pegadas de canteiros por todos lados, extraccións laterais, periféricas e tal, pero onde estaban os grandes gravados, os máis bonitos, máis sobranceiros, ali estaban intactos. E os habían visto, habían tocado, pois estaban todos catados.
con marcas de punteiros sobre as figuras. Despois dali me vou á Caeira, a área arqueolóxica da Caeira, aí en Pollo, exactamente o mismo, dixe, coño, pois isto xa non foi casualidade. Vou a Mogor, a área arqueolóxica de Murón, de Mogor, e pasaba o mismo. E despois empezamos a ver outros sitios de España, en León, incluso en Huelva, como veremos e tal, e tamén vemos aí. E vamos despois, con o Facebook e con Internet, a esta Europa Atlántica e vemos tamén casos paradigmáticos. Non era casualidade. Non sabemos en que proporción, porque isto non é tal, pero sabemos que en moitos casos as pedras se deixaron aí intencionadamente en virtud das crenzas que tiñan os canteiros. Ben, vamos a ver os outros individuos que foron ali buscar, que enlace directamente con a magnífica charla que nos deu Félix, que é un gran experto. O buscador de tesouros, que está relacionado co Ciprenillo. Non se pode dubidar que en moitos casos é indisociable a acción dos buscadores de tesouros dos canteiros. Seguramente, os canteiros que sabían esas lendas de tesouros, moitas veces, cando iban sacar pedra, non só iban a buscar a pedra. De paso, a ver se naquela pedra que tiña lenda de tesouros, de mouros, aparecía algo. O sea que, moitas veces, se solapou unha acción dos canteiros con o buscador de tesouros ou eran eles mesmos. Ben, que as pedras que teñen gravados son a cubillo, un achádego onde están os tesouros, é unha crenza antigua e difundida por moitos lugares do mundo. Moitos lugares do mundo. Navegando pola rede, me atopei un caso do ano 2013. Na prensa marroquí, en Marrocos, ponía uns buscadores de tesouros destrúen unha rocha con gravados de hai 2000 anos na zona de Butarina, provincia de Tinní, en Marrocos. Marrocos, buscador de tesouros, se habían cargado uns petróglifos de hai 2000 anos. Pero tamén unha zona que conoce moi ben o seu querido amigo Pablo Novoa, no estado de Barinas, de Venezuela, que o ten totalmente, digamos, estudiado, na zona de Santa Bárbara, no distrito de Ezequiel Zamora, no estado de Barinas, en Venezuela, tamén ocorrera outra cousa semellante. Se habían cargado outra pedra con gravados buscando os tesouros. Marrocos, Galicia, Arco Atlántico, Venezuela, o sea, Venezuela, a idea de que estas pedras con gravados tienen yuyos, tienen tesouros, está extendida por moitos lugares. Outra cousa, como os arqueólogos, os historiadores, iban ali a ver as figuras, e só nos anos 70 hubo unha nova metodoloxía difundida dende o Colexio Universitario de Teruel, que foi a famosa arqueoloxía da paisaxe, que despois fixo dela un doma Felipe Criado, pois o que máis se chegou era a coller e contextualizar a pedra dentro dunha paisaxe. Pero se seguía sin mirar as pegadas de canteiros e de outros individuos que foron ali. Quenes anduveron a buscar? Os buscadores de tesouros. Indudablemente estaba cantado. Se había unha creencia xeralizada e que prácticamente vemos que é, se non universal, está moi extendida e que hai tesouros, pois vai haber xente que vai ir a buscalos. Ben, o que documentamos de momento en 3 casos foi unha técnica moi particular de buscar ese tesouro. Vamos a poñer un caso, o caso da Agua dos Cebros, que, para indicarvos, é o famoso barco de olla. Temos 3 petroglifos con barcos, e o máis coñecido este que está en Pedornes, na parroquia de Olla, o famoso Barcos, que era unha figura moi sobranceira, estudiou moi ben Costas Goberna, parece ser que é un barco de estrutura, de contexto mediterráneo, que ten unha cronoloxía de 1500 anos antes de Jesucristo. Pois ben, este barco, veremos o que lle pasou, e despois eu, a un petróglifo que ha habido con miña dona non sei cantas veces a velo, o famoso petróglifo de Valdo Gato, na parroquia de San Martiño de Verducido, na Lama, que o miráramos, pero había ali e non reparáramos, e despois de ver isto do barco, fun ali, efectivamente, as cousas é que caen por unha lógica matemáticas. E despois, nada menos que Ramón Fábregas, catedrático de Prehistoria na Universidade de Santiago, que hoxe digo, figura que mellor está traballando en Galiza, neste eido e en outros, con Carlos Rellán, que é o seu axudante, o seu compañeiro inseparable, pois contan un caso da zona do Barbanza, no libro está publicado en Arte Rupestre, na zona norte do Barbanza, donde na parroquia de Caamaño, do concello de Porto de Son,
din que ali sobre unha combinación circular se practicou unha excavación e tal. Non se practicou unha excavación, se fixo, como nos casos que vou citar, unha aboadura cun barreno. Son os 3 casos. A partir de agora, cando os petróglifos se estudien con unha metodoloxía non somente arqueolóxica, sino etnoarqueolóxica, é dicir, que vayan antropólogos e arqueólogos a estudiar, e se vai a examinar a pedra e todo o seu contexto, a canteira, todo o que é arredor, toda a zona, e a pedra con todas as huellas e pegadas que ten da xente que actuou nos últimos 2000 anos, van a aparecer moitas sorpresas. Seguro que estes 3 casos non van ser únicos. O sea, que hai que empezar a revisar esas 1500 pedras para facer un estudio de outro xeito. Ben, consecuencia, que a destrucción indiscriminada dos canteiros non foi tal. Polo menos que hubo numerosas excepcións, onde as pedras con gravados foron respetadas. Por lo tanto, temos que ter unha nova visión das laxes con gravados, donde arqueólogos e antropólogos en pie de igualdade deben estudiar estes xacementos rupestres. Cando hai unha canteira, non só sobre a pedra que ten grabado, sino todo no seu arredor, na súa conterna, hai que facer unha excavación. Hai que excavar en área para descubrir o que hai. E se hai, e se ven todas as marcas de cuñas, se ven cuñas de pedra, poden aparecer pulidores, poden aparecer os xeixos de cuarzo con que fixeron os petróglifos. O sea, nos dan unha información fabulosa. Todo isto está por facer porque as estacións rupestres excavadas en Galicia se contan por dedo das más. Hai que iniciar unha nova maneira de investigar os petróglifos. A toda agora, sobre estas pegadas de tesouros e de canteiros, non hai nada publicado en toda a Europa Atlántica. Ni irlandeses, ni os noruegueses, ni os portugueses, ni os franceses, como pasou aquí, habían caído na conta desto. Que hai que facer? Pois o reto, a partir de ahora, a partir dese libro, unha idea de Quintía, a verdade que unha mente bastante lúcida, dicía, o que hai que facer é un articuliño reducido do libro, o esencial, poñelo en inglés, metelo nas redes e demandar aos investigadores irlandeses, franceses, ingleses, noruegueses e portugueses que vayan ás súas estacións rupestres máis importantes e empecen a ver estas pegadas para chegar ao que creo que non vai ser difícil que se confirme que o resultado vai ser o mismo que temos aquí, porque se o universo mítico desas pedras, encantos, mouros, tesouros, os seres, en vez de mouros chamai outros nomes, pero son seres equiparables, é o mesmo, pois o home seguramente que actuou os canteiros irlandeses e tal, actuaron exactamente igual que os galegos. É unha labor para facer nos próximos anos a confirmar, pero xa veremos que evidencias hainas. Isto non é matemáticas, a investigación é así, temos que facer unha base de datos, ora temos unha serie de exemplos, temos 1500 pedras en Galicia e, a medida que a xente vai investigando, se vai confirmando e consigamos contactar con os investigadores estranxeiros, pois esta cousa terá confirmación ou non terá confirmación. De momento hai moita xente escéptica. Ustedes ora vamos a velo, poden xugar a xente que di que non, porque está na vella escola, como tanto sabio prehistoriador e arqueólogo, porque os antropólogos e os xenógrafos son uns irmán pobres, o sea, arqueoloxía. Antropoloxía andades aí cos encantos, con mouros e as caralladas, como se iso non fora científico. Como se a antropoloxía non fora unha ciencia con unha metodoloxía e unha técnica científica, igual. Hai un método científico para as matemáticas e para a antropoloxía. Pero de momento hai moito escéptico e todavía hai un curso que ten un poquinho de risa floxa diante destas cousas. Bueno, que, joder, andades os antropólogos aí nas pedras, deixade isto para os historiadores que o que saben, e vos, en fin, ou vos aos alicornos e esas tipo de cousas. Bueno, pois vamos a ver. Mira, Rafa, vouche pedir, por favor, que me pases as... porque teño aí un punteiro. Sí, poño aí. Esta é a pedra do fundamento, que está en Salcedo. A pedra ten unhas coviñas, unha serie de cousas, e esa pedra, onde pasaban os carros por riba, notaban un estrondo tremendo, as rodelas estarían pasando por esa pedra, está nun camiño que iba ao monte, durante os últimos 300 anos pasarían miles de carros por aí e non deixaron marca as rodelas. E que, a máis, aparecían as mouras,
Tentaron poñeles aí barrenos e barrenas e tal, non había maneira, porque os encantos facían forza e non se podía. Esta Auto Penedo tamén, que con Rafa fun sabelo, penso que Rafa cree neste tipo de cousas, pois é o Penedo de Mato das Cruces en Salcedo, que é o que hai que excavar, porque é unha canteira total, todo ao redor por aquí, e non se saberá o que hai aí, xa veremos despois unha pedra escavada, o que aparece cando se escava ao redor desta pedra. Aquí se ve, parece que non tiveron nada, e todas estas pedras están todas traballadas con su borda, sacaron pedra na contorna, menos lugares onde había petróleos. Este é o señor Hermindo Martínez, canteiro xubilado, o único que atopei, porque ahora atopar un canteiro destes con 90 anos é moi difícil, veciño de Chando Casal, que non é máis bonito, da parroquia de San Martiño e Xustáns en Ponte Caldeira. Pois Hermindo, despois de moito buscar, veu comigo a pedra do Cervo na parroquia de Cuña, xa estaba escavada, mirad que ben quedé, despois mirades como estaba antigamente. Bueno, Hermindo me explicou como actuar os canteiros. Os canteiros meterlle un barreno aquí lateral, neste lado, aquí sacaron por cuñas outro tozo, e despois fixeron outro buraco aquí nas pernas para meterlle outro barreno e sacar a pedra esta que era a mellor que había en toda a zona. Pero ao final, pois non meteron o barreno. Pensamos o que hicimos, porque a figura era moi bonita, o cervo, pero destruí temos máis pedra. Pensamos eso. Eu falo do cervo indultado, outra razón non vexo para a mellor pedra que era boa, según Hermindo, e a mellor pedra que había en toda esa zona, despois veremos o resto de pedras que era bastante ruín, porque non se levaron esa pedra que era a mellor delas. Mirades o estado como estaba originalmente esta pedra. Mirad, vi un barreno que lle meteron, aquí unha cuña, non se miraba nada máis que isto. O cervo, coas flechas ou azarañas clavadas, e aquí o burato do barreno, o gran cervo de Cuñas. Isto que se miraba, pasa. Aquí tedes o burato para meter o barreno e destruir o cervo, que estaba entre na intersección, este é o corpo, aquí vai o colo e aquí están as patas, e non o meter, pasa. Aquí vedes, despois da excavación, fixadevos, a desfeita que fixeron os canteiros todo ao redor. Mira, sacaron toda a pedra por aquí, por aquí, por aquí, por todos os lados. Aquí sacaron esta parte periférica, por Cuña da parte de aquí, pero xusto o cervo intacto. E por isto foi o que me fixo pensar. Aquí dixen, aquí hai algo, e me fun despois a Tourón. Esta foto, a publicar no Facebook, é do ano 1908, da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Isto é a zona de Mogor. A zona de Mogor, onde está o poblado Crespo, ese poblado de casas de vivenda social de mariñeiros, hai fotos que colgaron no Facebook antes do poblado, era un outeiro granítico inmenso. Está desfeito. Aí sacaron pedra, pero en cantidades industriales. Pero as tres pedras que tiñan os petróleos máis importantes, este é o famoso labirinto. A pedra do labirinto, aquí máis alá está a pedra dos Mouros, e máis para colá está a pedra do Campiño. As dous pedras con labirintos. E a gran pedra con combinacións circulares, que é a pedra dos Mouros. A pedra dos Mouros sacaronlle cachos por todos os lados, pero onde estaban as grandes figuras non as tocaron. Mogor. Laxe dos Carballos, a pedra máis emblemática do Parque Rupestre de Campo Lameiro, Laxe dos Carballos, excavada polo grupo García Lein nos anos 70, e descuberta por para min, Antonio Álvarez, xa che digo unha cousa, ademais, estaba moi enfermo antes de morrer, tuvo un detalle que a mí o teño grabado no corazón, estando xa moi enfermo. Estamos a facer a festa de exaltación de arte rupestre en Tourón, ele iba cara a Pontareas a ver un familiar, e xa, pois, se desviou para chegarse ali, sabía que estaba en Tourón, nos dimos un abrazo, pouco máis dun mes faleceu Antonio Álvarez Núñez, descuberta por Antonio Álvarez Núñez. Aquí tedes o famoso petróleo Laxe dos Carballos. Bueno, isto estaba unha zona costaneira e durante séculos aí os arrastres, a escorrentía, encheu deste fixada a capa de sedimentos. Pois ben, aquí non sacaron nada, por aquí hai canteira, mirade na parte inferior da pedra os cortes de canteiros que hai. A canteira que se fixe na parte onde non había gravados. En cambio, daqui, xusto onde están todos os motivos, ni se tocou. Pasa. Isto é o famoso Monte Tetón, gravados aquí, e na parte que habría ou non habría, ou serían figuras máis irrelevantes ou máis pequenas que non é o tal, tento unha canteira todo alrededor. Pero o Monte Tetón, sabedes que ten a maior combinación circular de Europa, segundo a terceira.
ten 2 ou 3 metros, cunha cantidad de círculos concéntricos inmensos. Pasa. Laxe das Rodas, o famoso calendario solar, que se fala dun calendario tal, outro dos petróglifos máis senlleiros de Galicia, este, famoso Laxe das Rodas. Fixades o corte de canteiro que chega xusto hasta a última circunvolución desta cousa, para non dañar esta figura xeométrica. Este detalle de cortar a pedra nunha zona periférica lateral, pero sin tocar a última circunvolución, vamos a ver repetido en moitísimos casos. Laxe das Rodas. Outra perspectiva Laxe das Rodas. Mirade cortes de canteiro. Estas pedras se sacaban, antes en Galicia o monte valía tanto, as chousas, o toxo, que se pechaba todo. En Tourón subimos hasta arriba de todos, moito máis arriba, hasta Ciradellas, e miramos que os canteiros chegaron hasta os 300-400 metros de altura. Non hai un outeiro con pedra tal que non estedes mochado, porque todo estaba cercado, todos os valos eran de pedra. Na zona de Verducido hai valos para pechar unha parcela de monte de 60 centímetros de ancho e 2 metros de altura, e o remate de arriba, a parte superficial, perfectamente con pedras escuadradas, o sea, a puñeta, o sea, miles e miles de metros cúbicos de pedra. Se colledes unha aldea galega, hai que ir con unha mente etnográfica e antropolóxica. O que non reparaba a xente, mirade os cercados dos montes, das fincas, toda a cousa, e contades un cálculo dos metros cúbicos de pedra que hai, e despois se levades a vista onde hai aquí granito, aquel outeiro ali, están todos traballados, todos traballados. Mirade, estas pedras foron sacadas simplemente para facer este murete. Está aquí, pasa. Este é o Monte Xiado, mirade o de sempre, unha pedra traballada, sacada, e o corte chega hasta a última circunvolución desta combinación circular. Este chamanlle a Pedra do Mestre, o Outeiro do Mestre, está en Deán, na parroquia de Figueroa, en Cerdedo. Mirade, canteira por aquí, corte por alá, pero a zona das combinacións circulares está sin tocar. Esta é a famosa Pedra Lombo da Costa, aí en Viascón, en San Xurxo de Sacos. Mirade o corte de canteiro, pasa, era con máis detalle, esta mesma pedra. Aquí vedes tamén como chega hasta a última combinación circular, peganlle o corte, pero aquí procura non cargarse ese círculo. Pasa. Pedras tensiñas, a moeda, un pace de outra pedra cortada, fixade o efecto do fogo, o peligro que ten para a integridade dos agrupestres ou incendios forestais. Se chega a haber máis carga aquí, e a cada unha temperatura de 600 grados, escacha todo, salta todo isto, se perden os petróleos. Pedra redonda da Escoada dos Mouros, en Carballedo. Mirade, canteira, aquí arrancaronlle por todos os lados, pero as combinacións circulares están sin tocar. Esta é Portela da Laxe, en Viascón, en Cotobade. Aí pouco publicaron, eu, cando saquei isto no mes de agosto, 6 de agosto, aos 15 días, un incendio forestal, o leí na prensa, e seguro que fixo dano a esta pedra. Publicaron xa alguén no Facebook, a pedra toda chamuscada, todo por aquí e tal, e o máis triste, me decía aquí Ernesto Filgueira, o da Casa dos Paraguas, que foi presidente da Asociación de Veciños de Montes de Alí Viascón, que se ofreceron eles, pedindo permiso á Xunta, con vixiancia, o que xeran, a limpar, a rozar todo eso para que non ardera, e dixeron, non tocar, non se poden tocar. Bueno, pois está todo chamuscado, todo negro. Mirades aquí, espera un moitiño, volvo atrás. Corte de canteiro, todo está en corte de canteiro. O día que se escabe se vi todo na canteira. A pedra máis importante de Galicia, a pedra das ferraduras, estudiada por italianos, por Anati, por Bonna, con unha bibliografía internacional, coñecida por toda a xente que estudia arte rupestre en Europa. Canteira todo alrededor, aquí, se escava toda a canteira, a pedra non a tocar. É a que ten o famoso Hichiño pequeno coa espada grande e unha escena de caza espectacular. Pasa. Pero salimos de Galicia, a ver que pasa. Isto hai unos anos revolucionou o panorama da arte rupestre en España, porque se pensaba que era un fenómeno galego. Se descubriron uns laberintos magníficos, un tipo de pedra que non é granito, na zona de Lucillo, comarca da Astorga, por un home tamén benemérito, unha boísima persona, que é Juan Carlos Campos, que veu aquí a Buxo de Pontevedra, falou con Antonio da Peña e tal. Mirade, corte de canteiros por todos os lados, onde hai figuras, o deixar. Pasa. Aí tamén outro máis, outra figura, con laberintos, tamén respetada. Estamos na Astorga.
Nos vamos a manifestación máis meridional en España de petrólifos que a zona de Huelva, os Aulagares, Zalamela e Arreana. En Huelva, aquí tedes a pedra cortada, este tipo de combinacións temos tamén. En Huelva tamén pasou, mesmo os canteiros actuaron, non se cargaron eso, pasamos. Bueno, isto é a zona de Monsáu en Portugal, ten unha colección de fotos, aquí pedirlle a partir de agora, o amigo Galo Bar, o que anda con as medidas oficiais da zona de Monsáu de Portugal, onde se ven, pero de manual, pedras traballadas polos canteiros, pero con as figuras todas intactas. Ten unha colección tal, isto é a zona de Monsáu. Aquí tamén Monsáu, bueno, nuestra xela de grasas, se veio de Portugal, aquí ves, se cargaron todo, pero esta pedra que ten aquí un laberinto, a deixar. Pasamos de aquí, bueno, vamos a ver que pasa no Arco Atlántico. Os gravados máis famosos de Noruega, a zona de Alta. Os noruegueses, a diferencia de nós, como hai moi pouca luz e tal e cual, teñen os gravados rupestres pintados do color ocre, para que cando van os escolares ali, ainda que non xa adecuadas, o vexen tamén, non? Aquí hubo unha polémica moi grande, se pintalos, non pintalos, porque se non se chega a hora adecuada co sol e tal, non os miras, non? Pero se decidiu a postura máis purista de que como non sabemos se estuveron pintados ou non, mellor deixalos con, digamos, con sendo máis fies a historia, de momento non se van pintar, non se pintan. Mirad aquí, corte de canteiros, unha pedra tamén, e se vai ver moito mellor, renos, tal. Se vai moito mellor nesta, mirad que corte de canteiro que meteron aquí, nun lateral, pero outro non tocaron. Estos en Noruega, pasa. Chegamos a Irlanda, Condado de Donegal, Tracanvir. Mirad esta pedra que está aquí, unha combinación circular, me recorda moito a Monte Tetón máis grande, ou este radio como temos nós, e tal e cual. Ben, aí está, pasa. Pero esta pedra é esta misma, que foi desprendida deste batolito. Na terceira se ve moito mellor. Aquí tedes a pedra coa combinación circular, o batolito todo rachado para facer este murete. Romperon esta pedra para facer este murete, como fan en Galicia, pero esta pedra non a racharon. Tamén casualidade, pasa. Gran Bretaña, outra pedra no Reino Unido, unha pedra, a veces aí, tamén rachada, cortada, que se o resto de cantería, combinacións circulares como nós, pero tamén sin tocar. Pasamos. Zona de Northumberland, de Gran Bretaña, de Reino Unido, de Inglaterra con a fronteira con Escocia. Combinacións circulares, o típico de Gran Bretaña, canteiro, cantería, e aquí na parte superior onde estaba grabado non tocar. Pasa. E xa rematamos, por seguir máis, condado, o sea, Cantón dos Grisóns, en Suiza, o máis oriental dos 26 cantóns que ten Suiza. Isto chamase, en alemán, chamase Graubünden, condado Cantón dos Grisóns. Aquí tedes unha pedra, toda rachada polos canteiros, toda a cousa, as combinacións circulares. Bueno, pois isto, os escépticos di que casualidade, que da pureza, pero vemos que hai moitos exemplos. O día que se estudie, pois, penso que vai ser un fenómeno. Vamos a ver, pasa, pobre para atrás. Tourón. Outeiro da Forcadela, con Hermindo, como ali. Corte de canteiros por aquí, todo o outeiro foi desfeito para facer un cercado, unha finca que está ali ao lado. Aquí tens a gran combinación circular, e os canteiros fixeron picadiñas, toda a cosa tal, pero o grabado non o desfixeron. Aquí vemos, mira, a picada de canteiros por todos lados, toda a cousa tal. Pasa. Isto é moito máis gráfico, isto, o sea, é indiscutible. Este Laxe das Rodas, que poníamos antes, aquel de Muros, este motivo é o motivo utilizado como logotipo con máis frecuencia en Galicia. É a famosa espiral con unha serie de radios, o sea, radiada, que rematan os circuliños, aquí e tal. Aquí temos unha esvástica, aquí un tristele. É famosísima e tal. Bueno, mirad, corte de canteiro aquí, no bordo, corte de canteiro no outro lado, o resto da cantería, picadas de canteiros, e o motivo aquí intacto. Detalle dun corte neste lateral, xa de que corte de canteiro, sistema de cuñas e tal, aquí vete tal, pasa. Que os canteiros o viron? Aquí tedes marca de canteiros, codadeiras, marca de codadeiras, picadas de canteiros, toda unha figura. Foi catada a pedra. Aquí vedes as picadas dos canteiros na gran espiral. Esta outra pedra que está aí máis á dereita, esta é a gran pedra, a outra está aquí, vemos que hai canteira, unha enorme canteira todo alrededor, que continuidade desta pedra. A mesma pedra de gran fino, boísima para aproveitar. É a pedra mellor para facer perpiaños, me dixo Hermindo. Todo canteira todo alrededor, mira aquí que fochanco, hasta para sacar pedra afondaron 2 metros,
E aquí lle pegaron un corte nesta periferia, a caída da pedra sería esta. Esta por aquí, esta por aquí. En a parte lateral pegaronlle este corte e ora no panel vamos a ver o que se cargaron. Se cargaron figuras periféricas pequenas. Aquí mirad estas figuras circulares, aquí figura un cerro e tal, pero as grandes combinacións de figuras tal non as tocaron, sendo a mesma pedra, pero da gran fino, que é a mellor que hai. Ben. Aquí vedes tamén en sombriñas, mirade, o corte que se levaron, a pedra, todo isto, a pedra que se levaron, en cambio de aquí, pois non seguiron cortando. Sirvela, coto a Sirvela, tamén hai en Tourón. Aquí esta pedra foi rachada por os canteiros, picadas de canteiros, onde está o motivo non o tocaron. Aquí vedes as picadas de canteiros, picadillas de canteiros, como catan a pedra, como facemos nos co xamón, por o sonido a cousa, a ver se é boa a mana. Esta gran pedra de Naval do Martiño arriba, a gran escena de caza, aquí está a figura do cazador que entra, unha manda de cervos, etc. Canteira todo alrededor, un penedo boísimo, este está aquí, e só lle quitaron aquí no extremo esquerdo, xa veremos, na esquerda, como aí sí que anduveron, e todo alrededor canteira, pero a zona non tocaron. Pasamos. Vamos ao buscador de tesouros, aquí teis o famoso Cipranillo. Tesouros cipranillos son indisociables. Vamos a ver esta técnica particular que eu documentei en 3 casos. Famoso barco de Agua dos Cedros, lugar de Pedornes, en Olla. Aquí vedes o barco, un barco mediterráneo, xa digo, de 1500 a.C., as jarcias, as velas e tal. Mirade, aquí, co Cipranillo, está recollido documentalmente por un periódico que se editaba na Guarda nos anos a principio do século XX. No 1914, a voz do Tecla, este periódico, relata a acción dos buscadores de tesouros co Cipranillo foron ali e volaron un petróleo. Aquí lle meteron un pequeno barreno no centro. O centro de centro é fundamental. Xa veremos os esquemas mentales nós. O centro é un esquema mental que temos. En política tamén, que ten o centro gana as eleccións. Sabes que en España hai 4 millóns de votos que oscilan entre o PSOE e o PP. Quen logra eses 3-4 millóns de votos que oscilan tal, o centro é o que gana as eleccións por maioría absoluta. Pois aquí no centro meter un pequeno barreno, pequeno, porque se metían un barreno moi potente, esnafraban toda a roca e se iba a tomar vento o tesouro, tiña que ser controlado. Aquí vedes o buraco, e vamos a ver o detalle de centralidade. Cando chegan co Cipranillo aí, os buscadores de tesouros, levando en moitos casos, está documentado no século XVIII, levaban un cura, os curas anduveron, o pai Feijóo fai unha cita durísima sobre os curas idiotas que andan facendo exorcismos na procura de vanos tesouros. Curas idiotas, textual. Feijóo, sabedes que era un ilustrado, e andaba toda a súa vida, foi unha loita contra isto considerado supersticións. Bueno, pois levaban tamén as sabias, ou abedoiras, un pau se tocaba, facíose de cousas, pero, que pasou? Se busca a figura máis significativa que o barco e xusto no centro onde se coloca o barriniño. Casualidade? Vamos a ver. Petróleo Val do Gato, San Martiño Verducido, Concello de Álama. É un petróleo espectacular, combinaciones circulares, todas unidas por radios. Cal é a figura máis significativa? Pois unha combinación circular triple, unha, dous e outra no medio. Xusto no medio, aquí, poñenlle un barreno. Eu non reparara aquilo, vi unha pedra instalada, non me di conta, ver isto de Agua dos Cedros fun ali, e vamos a ver o que vemos. Aquí vedes tal, o boquete exactamente igual que Agua dos Cedros, e agora vamos a ver. Aquí tedes a prova do delito, o barreno, o barreniño aí para buscar o tesouro. Pero antropoloxía é unha tontería, si, recollendo o traballo de campo, ali, cos velliños, empezaban a contar, canta todo. Contaban que hai tempo foron os veciños con cura, co Cipranillo a buscar o tesoro que estaba ali. E hai máis, dixeron que tentaran destruir e levantar a pedra. Non que tal. Foi unha cousa que se fixo, a prova está aí, foron a buscar o tesoro. Esta é o Teiro da Mina, Salcedo tamén fui con Rafa me guiou el moi ben, vimos isto. Aquí meteron dos barrenos, uno está aquí a marca, os tesouros, e outro foi posto aquí porque aproveitaban a cazoleta central. Cando había unha combinación circular, no medio sempre empeza cunha cazoleta, un buraquiño, a cazoleta é un buraquiño, é unha coviña, non?
Entón xa tiñan feito parte do buraco, máis feito máis fácil o traballo de meter o barreno. Metían sempre no medio. Fixadevos que meteron xusto, partiron a mitad da combinación circular e aquí meteron o outro. Aquí vedes o corte, xusto, cortado por medio. E aquí vedes a figura todavía, a marca do barreno que meteron aí ao lado. Pero, cando se va unha cousa, se repite. Esta laxe da Serpe, que está no concello de Valga, a coñece moi ben, está aquí unha persoa que estaba Xesús. Bueno, mirade, aquí exactamente como no outeiro da mina, lle meteron un barreno, seguramente aquí habería unha combinación circular, aquí a outra, aquí no medio, habería outra no medio, meteronlle o barreno para buscar o tesouro, a pedra da Serpe. Isto é o exemplo que Fábregas, o catedrático de Prehistoria, e Rellán, nesa parroquia de Camaño, chamase o petrolífero Rego do Corzo 1, no concello de Porto de Son, din, encontramos unha cousa onde se fixe unha excavación. Non, unha excavación non. Temos o mismo que en Val do Gato, 3 combinacións circulares, unha, outra, e no medio, igual que en Val do Gato, no medio, igual que no barco, meteronlle un pequeno barreno para buscar o tesouro. Bueno, que hai que facer? Pois ora, os que sean aficionados ao monte, que ir por ali a buscar as pegadas de canteiros e as pegadas de buscador de tesouros. E xa algún día se empeza a escavar en área, a buscar, para estudiar as canteiras tradicionales, porque non só a parte arqueolóxica, tamén a parte etnográfica, como partían as pedras, as marcas de cuñas, todo ese tipo de cousas, facer un estudio etnoarqueolóxico, xa veremos como van a repetirse máis cosas. Bueno, pues, isto é todo. Moitas gracias.